4 iniciativas que levamos escuitando 3 anos nesta Cámara, estou absolutamente animado a chegarme a todos meus amigos e veciños de Vila García que queren ter un fillo pero non teñen traballo, que están a piques de ser botados das súas casas, que teñen salarios de menos de 600 euros para animarse a ter fillos, porque o objetivo de vostedes é convertir a Galicia nun bo país para ter fillos. Home, eso xa o dixo o presidente nunha sesión de control ao goberno, pero me pregunto se é tan bo que empece dando exemplo, pero non só iso, non só iso, que é unha voltada que dixen eu aquí, pero a realidade cal é? A realidade é que para que este país teña crecemento demográfico ten que ter condicións económicas suficientes para que a xente entenda que pode subsistir cun mínimo de calidade de vida. E, dende logo, vostede demostrou aquí ser un conselleiro de hojalata, porque é insensible a realidade social deste país. Porque ese plan estratégico 2015-2020 analiza de unha forma moi profunda e moi contundente a situación social que nos leva á falta de crecemento demográfico. E ten que ver, sobre todo, con políticas económicas que condenan a miseria a unha maioría da nosa poboación. A primeira cuestión que recoñece o propio plan estratégico é que neste país cada día se producen 5 alzamentos hipotecarios. 5 familias perden a súa vivenda todos os días neste país. Fronte a eso, vostedes solamente plantexan unha axuda de bono aluguer para aqueles que teñan esa situación de como moito 150 euros. Pero claro, o que non dicen vostedes é como que van a convencer ao propietario de vivenda para que lle alugue a alguén que non ten recursos por 150 euros o mes. Dígame vostedes cantas vivendas de 150 euros o mes hai. Se teñen incrementado as persoas sin fogar neste país. Os últimos datos da Cruz Vermella dicen que, cando menos, todas as noites hai 1.300 persoas ao raso deste país. 1.300 persoas que tamén poderían ter familia, tamén poderían ter fillos, pero que é imposible que o teñan porque dormen ao raso neste país 1.300 persoas cada día. Porque o seu propio informe, que ten como anexo ese documento que vostede ven a plantexar, dice que se teñen incrementado a pobreza material severa neste país e que, sobre todo, se teñen incrementado as desigualdades. Fíxese, non só eso. Cando vostede fala de familias e de a posibilidade de que neste país teñan unha vida digna e que, por tanto, se incremente a cuestión demográfica, o que non dice é que neste país as familias monoparentais teñen un 57,5% de posibilidades de risco de pobreza. É dicir, máis da metade deste país que son de familias que son monoparentais están en risco de pobreza. E fronte a iso, vostede solamente nos pon 4 recetas absolutamente insuficientes. Un cheque bebé de apenas 100 euros o mes, cando o gasto mínimo de calquera neno no seu primeiro ano de natalidade son 8.000 euros ese ano, 8.000 euros no primeiro ano é o gasto mínimo de unha crianza no seu primeiro ano, recoñecido polas familias, hoxe mesmo estuveron neste Parlamento para dar eses datos, pois vostedes 100 euros de cheque bebé. Cando vostede plantexa que ademais unha situación que deberán de cando menos deixar encima da mesa que é que a situación de pobreza se hereda neste país, que é prácticamente imposible sair dunha situación de pobreza cando a tua familia está nesa situación, que non hai ese salto, que é imposible porque as políticas condean as familias que están en situación de vulneración. Por tanto, eu o que lle estou plantexando é que non se poden poñer encima da mesa solamente criterios absolutamente asistenciais, hai que ir á orixe do problema. Por que temos ese problema demográfico? Por que temos o problema de pobreza neste país? Pois, sobre todo, porque non temos traballo, porque non temos capacidade económica suficiente e tamén porque non temos as mínimas condicións de vida digna. E para iso hai que empezar a falar. Como ten vostede descaro de vir aquí a falar de conciliación da vida personal e familiar cando o Partido Popular aprobou unha reforma laboral que, entre outras cousas, eliminou a posibilidade de que tiñan as mulleres de determinar cando e como na súa xornada laboral se adaptaban á reducción por fillo a cargo? Agora o decido empresario. E cando decide o empresario, a muller non ten capacidade, polo tanto, para adaptarse a esa situación. E iso é unha reforma do Partido Popular. E unha reforma que está encima da mesa, que ten provocado, ademais, despedimentos neste país. E reducción salarial. Como vai a ser posible que as familias se anumen a ter fillos cando o único porcentaxe, o único colectivo de población traballadora que se incrementou no último ano son aqueles que perciben menos do salario mínimo, 635 euros o mes? Vostede sería capaz de ter fillos e manter unha familia con menos de 635 euros o mes? Eu creo que iso é moi complicado. Son auténticos superheróis deste país. Aquelas familias que nesa situación económica son capaces non só de ter fillos, sino de mantelos cunha mínima dignidade.
pero cando falamos de que vostedes se preocupan pola situación da conciliación ao respecto das escolas infantiles, debería de atender, por exemplo, que o que se está facendo neste país é reducir o personal das escolas infantis e eliminar a parella educativa e eliminar posibilidades de atender dignamente a moitos desos nenos nas escolas infantis, porque cos mesmos profesionais se están atendendo máis prazas, cos mesmos profesionais, e polo tanto complicando moi moito esa atención. Ou lle poño outro exemplo. Como fan os pais e nais traballadoras para levar os seus fillos aos colexios cando os plans Madruga teñen que ser subvencionados polas AMPAs e pagados directamente por esos pais? Para moitos desos pais, os 30 euros dun plan Madruga significan unha chega moi importante que vai aos seus petos e, polo tanto, as súas condicións de vida. E vostedes, fronte a eso, non fan absolutamente nada. As outras cuestións que vostede plantexa sobre o seu orzamento. Mire, eu vou dar un dato sobre o seu orzamento que eu creo que é moi significativo. Absolutamente importante sobre o que ten que ver a súa política social. Restados, o que ten que ver coa dependencia do orzamento do seu departamento e os 173 millóns de euros de salarios, apenas quedan 257 millóns de euros para o conxunto de todos os servicios da súa departamento. ¿Sabe o que significa eso cos máis de 600.000 persoas neste país en risco de pobreza? Que apenas dedicamos a cada unha desas persoas 0,70 céntimos cada día. 0,70 céntimos cada día ten esta consellería, ten este país para atender a 670.000 persoas en risco de pobreza. Con 0,70 céntimos o día é moi difícil que esas persoas non xa podan abandonar a situación de pobreza, sino que teñan un proxecto de vida digno. Me gustaría que algún día me enseñasen unha casa niño. Porque é o terceiro ano que se anuncia unha casa niño e por fin hoxe teñen que recoñecer que o que están facendo é un plan de formación para aqueles que se encarguen das casas niño. Me gustaría que, evidentemente, cando vostedes se marchen, que se marcharán este ano, empecen a funcionar algunha casa niño e podamos ver algunha casa niño, porque senón terá que ser o próximo goberno que chegue pola ría, subindo coa marea, se encargue de facer aquelas cousas que vostedes non fixeron. Me molesta profundamente, ademais, que fale de cousas que teñen feito outros e non vostedes, que me poña como un elemento para incrementar a natalidade dos bancos de leite materna, cando é unha decisión dos propios traballadores autoorganizados para facer eso, non ten nada que ver coa súa xestión, absolutamente nada que ver. Unha decisión dos traballadores e autoxestión dos traballadores. Por tanto, cal é o seu balance non só dos seus meses como conselleiro, sino dos 7 anos de desastre económico do Partido Popular en Galicia. 4 medidas, de novo repetidas, para incrementar a natalidade. As mesmas 4 medidas que se levan facendo durante moito tempo e que teñen demostrado que fracasan. Que fracasan. A única medida eficaz para mellorar a natalidade neste país son, polo menos, cumplir a Constitución. Mire que revolucionario se está volvendo ague. Cumplir a Constitución, que dice varias cousas. Garantizarlle unha vivenda digna aos cidadáns deste país e garantizarlle un salario suficiente. Neste país, con un salario suficiente, para cada un das persoas que vivimos neste país, lle podo asegurar que o problema demográfico sería outro. Pero vostedes están noutra dinámica. Na dinámica que se recoñece nese plan estratégico, o incremento da desigualdade social neste país. Na mentre se incrementa a pobreza, a desigualdade, as expulsións dos fogares, as casas que non reúnen os mínimos requisitos de habitabilidade, tamén se incrementa ao mesmo tempo o número de coches de alta gama comprados neste país. Ese é o seu modelo de país. O modelo de país da desigualdade, de onde se ten roubado a xente para entregarlle as cúpulas. Neste país hai demasiados chourizos que están a roubar o pan a nosa xente. Demasiados chourizos roubando o pan a nosa xente. Porque simplemente, co que nos ten costado a corrupción neste país, tamén en Galicia, moitos destes problemas se podrían ter eliminado. Porque teríamos diñeiro público suficiente para atender a nosa xente e non unha situación de risca como a de hoxe, que me gustaría que me contestase a este dato. Nunha situación de 600.000 persoas, no limiar da pobreza,